Nacido en xuño do ano 1909 no concello lugués de Abadín, na Chaira, Aquilino Iglesias Alvariño chegou a Vilagarcía de Arousa pasados os 30 anos despois de deixar o seminario de Lugo e de dirixir en Santiago a Nosa Terra, órgano do Partido Galeguista. En plena madurez lírica, alí escribiría o que está considerado como o primeiro libro en galego publicado despois da Guerra Civil. Aínda se conservan as máquinas empregadas naquela publicación, un libro que agora se reedita como facsímil e que forma parte da homenaxe a que este insigne persoeiro das letras galegas se lle presenta, se lle ofrece. Bueno, a razón do homenaxe é precisamente o feito de que foi na imprenta celta donde se fixo o libro Cómaros Verdes. Entonces nos parecía que era un hito importante dentro da cultura galega, pois polo que tuvo de ser un dos primeiros libros publicados en galego nunha época que non era posible ni frecuente que se fixera ese tipo de publicacións. Entonces tamén ten moita relación o feito de que Aquilino foi profesor aquí no Colexio León XIII de la García. Entón, a raíz do cincuentenario de Aquilino, pois intentamos reeditar o facsímil de Cómaros Verdes, que nos pareceu que era pois como unha resposta de agradecemento do pobo de Vilagarcía á figura de Aquilino. Cando falábamos desa importancia cultural de Vilagarcía, tivo un papel trascendental o noso vello xornal Galicia Nova, que publicouse durante toda a primeira, os dous primeiros decenios do século, acabou no ano 30 e algo, e cuyas máquinas eran estas, e hai que decir que dende esta mesma máquina hai hoxe 80 anos xustos publicouse outro libro importantísimo na cultura de Galicia, como foi Da terra asovallada de Ramón Cabanillas. E hai que decir que en Galicia Nova empezaron a publicar por primeira vez xentes como Rafael Dieste, Francisco Porto, Fermín e Luis Buzabrei, Xulio Brumbeck, Xulio Cordal, cantidad das xóvenes promesas literarias que logo convertíronse moitos deles en grandes figuras da literatura de Galicia. Foi unha valentía que fixo o publicar ese libro, porque ese libro fixose pola amistad que tiña don Aquilino con meu pai, e non se fixo como negocio, nin como... Xa digo que eso foi unha aventura, porque esta imprenta tampouco estaba dotada para unhas cousas destas. E fíxose, pois, porque o Aquilino animou moito e dixo, coño, a ver si facemos o libro e tal. Entonces, pois, fíxose a base disso, pero solo por amistad, non? Aquilino estudiou para cura no seminario Mondoñedo, e cando terminou a carreira, douse conta que non tiña vocación. Entonces dixo que non quería ser mal cura. Entonces marchou para Madrid, ali o mandou a buscar o pai, que quería que fora cura a toda a costa, e entonces Aquilino marchouse da casa, e foi axudado por Crecente Vega. Crecente Vega que o trouxe para aquí, para León XIII, estive aquí dando clase na temporada con meu pai, e logo marchou para Vigo, para o Colexio Mezquita, pero logo o Colexio León XIII empezou a aumentar moito de alumnos. Entonces, por mediación de súa dona, de Lola, Lola quería moito aquí esta terra, tiña morriña por Carril e Vilagarcía, entonces, entre Loliña e a miña nai colleron que Aquilino viñera para León XIII. E no ano 49, ou sea, do 49, vamos a ver, do 39 ao 49, pois estivo aquí de director de León XIII. Aquilino era un home dunha magnitude extraordinaria. Era un latinista, como ben sabido é, que en aquel tempo ten traducido obras de Ovidio, de Virgilio, pasaba ao galego, en fin, era un portento.
Era un home, ademais, tremendamente humano, e era amigo. Tratábache como amigo. Eu recordo, te vou decir como anécdota, que unha vez botoume unha bronquiña, porque non era unha bronca, e eu penso que se me dá un par de bofetadas agradecería yo, en vez da bronca, porque decía as cousas dunha forma que doía, non? El non trataba de humillar o alumno, pero sabía reprendelo, non? Vinieran anos de carnada e alas de corvo, sombras desabogosas cegaran as rulas, o vento cantaba nas lanzas e nas almeas esa canción de ferro tan sabida. Os que vivían nas ribeiras do olvido, cansos de andar a rastro polas viñas e tubaregas, viven chegar os señores da terra sobre os seus cabalos.